país. Así o sabían os irmáns de Irlanda. Cando Patrick Pearse e os membros da Liga Gaélica loitaron para conseguir que os fillos de Verdeirín poideran estudiar en todos os eidos da vida na súa lingua natal, eles ben o sabían. Nesta xornada luminosa, irmáns, quixera facervos un pedido de ingresar nunha armada, nunha grande armada en pro da lingua. Debemos editar, debemos ser editores, debemos ser tipógrafos, debemos ser panadeiros e levar a todos os recunchos do país, dende a estaca de Bares ata Tomiño, levar verbas como pans, e que os nosos nenos poidan estudar en todos os eidos na nosa lingua nai. Amigos, as irmandades do ano 16 naceron con ese fundamento: dignificar o noso idioma e esparcilo por todos os recunchos da sociedade. Amigos, debedes saber que debemos ingresar nesta armada. E debemos facelo con alegría, con optimismo. Alonxádevos da negatividade, alonxádevos dos tristes, alonxádevos dos imbéciles e alonxádevos dos escuros. Loitade sempre con alegría, con optimismo. E quen vos fala, mesmo tiven que sufrir toda a miña vida as invectivas daqueles que veían todo negro. Nós creamos a editorial Lar na Coruña. Dicíanme que na nosa lingua non se podía vivir, e menos gañar cartos, montar unha empresa. Nós demostramos ao mundo que non foi así. A nosa editorial, un fenómeno que apenas ten precedentes na historia da nosa nación, logrou publicar por tiras pequenas novelas de escritores nosos, coñecidos, e outros tanto non coñecidos. O éxito foi descomunal. Tanto é así que tivemos que comprar prelo propio, maquinaria propia. Con eso poidemos facer a editorial nós. Timos de novo vida con ela, o xornal do glorioso Partido Galeguista, a nosa terra. Tamén resucitamos o voceiro creado anos atrás polos irmáns do cenáculo ourensán, liderados polo guieiro Vicente Risco, o voceiro das irmandades. Volvimos a darlle vida, levaba anos morto, pero nós volvimos a darlle vida. Alegría, meus amigos, nunca olvidedes esta verba. Alegría, optimismo. Non fagades caso aqueles que ven todo negro. Non fagades caso a aqueles que sempre fannos discutir. Eles disfrutan o vernos discutir. Non perdades nin un só segundo en discusións estériles, que a nós non nos leva a ningún sitio. Irmáns, dúas grandes glorias tiven eu no meu período político. Dúas. A primeira, que foi unha grandísima honra, a maior de todas as honras que un pode ter, ser alcalde voso. Ser o voso alcalde. Eu sempre seguirei sendo o alcalde desta cidade universal, Compostela. Aquel 23 de febreiro do ano 1936, con un discurso na nosa lingua, tanta revolución e escándalo produxo nalgunhas xentes
eu tomaba posesión como alcalde desta cidade. Estou vendo peregrinos que camiñan hacia a Catedral de Occidente. Debedes saber que mesmo un que vos aquí vos declama loitou no pouco tempo que se nos foi permitido xestionar. Mesmo miramos de arranxar o hospital dos peregrinos, que estaba, por certo, no Hospital Real. Edificio solemne, magnánimo, pero destartalado. Mesmo ali eu tratei de mirar o establecemento do Museo Nacional da nosa patria. Gústame moito a praza que escollestes para facer este acto. Leva un home que é unha homenaxe a algo necesario. Tamén é unha homenaxe, de alguna maneira, a Matria de Galicia. Algún día aquí deberá existir un monumento que de alguna maneira lembre por sempre, para sempre, os mártires deste país, o máis antergo da cristianidade occidental. A segunda honra, amigos, a segunda grande honra ou segunda grande columna da miña laboura política foi a posibilidade, en nome de Galiza, de presentar no Congreso dos Diputados o proxecto de estatuto para Galicia refrendado polo noso povo. A traizón dos bárbaros e asasinos non permitiron a aprobación en tempos de paz, pero foi aprobado. Lembrade sempre que ese sacrificio, esa proposta de autonomía, poñía por primeira vez nos mesmos termos de dereitos colectivos políticos a nosa nación con Euskadi e con Cataluña. Mesmo xe falades de comunidades de propietarios, comunidades nacionales de historia. Sepade que si Galicia é unha nacionalidade histórica, obviamente non hai nacionalidades se non son históricas. Entre outras cousas, dende o punto de vista do dereito escrito, positivo, grazas ao noso estatuto. Amigos, eu mesmo me atopaba en Madrid naquelas frías xornadas do mes de Santiago do ano 36. Regresei con prontitude para defender a República. O resto da historia creo que xa a coñecedes. Neste lugar, amigos, que de algún xeito está ligado a miña alma, tivemos o noso almacén. Non quixera falar moito acerca de min, pero eu penso que en algúns aspectos falar de min é falar desta nación. Acordádevos de Editorial Nós. Publicamos un xornal que se chamaba El Amanecer, republicano, con artigos en galego. Foinos mal, pero foinos ben, porque gracias a iso eu establecínme nesta Compostela. Primeiro, na casa da Rúa das Hortas, onde o mártir Camilo Díaz Baliño tiña ali unha propiedade. El ia a Buenos Aires, finalmente non marchou. O gallate foras, o gallate foras. Non te quedaras aquí para facerme o celebérrimo retrato que me fixeche na Falcón.
allá de foras a Bos Aires. Lembrade esto. O igual que Dublín, en moitos casos non é a Irlanda de verdade. Eu sempre decía ás miñas xentes, a Galiza de verdade en moitas ocasións non hai que atopala aquí, hai que atopala na nosa América. Emigrar é duro, meus amigos, pero o noso povo, gracias a elo, fíxose universal. Neste almacén, ese almacén que o estou vendo agora, sempre cheo estaba de panfletos do glorioso Partido Galeguista, de escritos e documentos de asociacións galeguistas de todo o país, e mesmo de sindicatos e organizacións de esquerda. Editamos aquí de todo e para todos. Editamos, amigos, o Guieiro Castelao, editamos a Vicente Risco, o Diderot da nosa nación. Editamos a Otero Pedrallo, un monstro. Tiña un cerebro de un monstro. Editamos o Druida da ribeira do río Landrove, Antón Pilar Ponte. Editamos tamén a outro rianxeiro. Debedes saber que o 4-4 de 4-4 daquel mariñeiro destemido Manuel Antonio tamén se lle deu voz. Dimos voz a todos que tiñan algo que dicir en defensa da nosa nación. Amigos, como vos decía, o remate da historia xa sabedes. Pero lembrade sempre de afastarvos da negatividade que nos queren impor. Alegría. Alegría, alegría! Alegría. Sonrían sempre. Porque somos un pobo de mártires. Eles pensaron que me mataron. Ese é o problema, que eles non saben nada. Ese é o problema. Eles non teñen nin a máis remota idea do que pasou aquí. A min non me mataron. Convertéronme xunto aos meus irmáns en universal mentras Galaequia viva. Nós os mártires estaremos en todos vos. Eles pensaron, amigos, que me deixaron nunha estrada por onde non pasaba nin a Santa Compaña, en Cacheiras. Ese é o problema, que non saben nada. Non saben que sementaron cinzas, igual que o paxaro Fénix, o día da alba de gloria. Todos e todas, todos os mártires e todas as mártires, volveremos a facervos unha visita para comprobar, eso sí, con un sonriso sempre na faz, si é verdade que fostes dignos da nación que vos deixamos. Irmáns, pasarán 1000 anos e tal como dicía Cunqueiro, eu douvos a miña verba de honra dende onde me atopo, que Galiza, nai señora, persistirá. Eles pensaron que me mataran, pero non saben que me uniron para sempre un 16 de agosto ao gran Federico García Lorca. Moi grande tiñas que ser, andaluz. Moi grande tiñas que ser.
para despois da túa segunda vida aquí ser capaz de escribir na nosa lingua de reis 6 poemas. Federico cantáballe a lúa desta cidade. Olla! Olla ese branco galán, dicíame sempre. Olla ese cansino corpo. É a lúa que baila na quintana dos mortos. Irmáns, tede confianza, tede alegría, porque a bella Galaequia prevalecerá. Irmáns, foi unha honra. Berrade conmigo, con forte alento. ¡Viva o glorioso partido galeguista! ¡Viva! ¡Viva Galiza! ¡Viva! Saúde e terra. Saúde e república.